Compañeiro presidente da Mesa, representantes da Mesa, compañeiros e compañeiras da Executiva Nacional Galega, militantes dunha esquina a outra de Galicia que hoxe estades representando a todo o socialismo galego, asociacións que nos dades eses minutos tan preciosos para compartir con nós o feito tan bonito de poder falar política. Gracias a todos. Hai tres palabras, que teño que dicir para empezar, porque senón non sería capaz de seguir. A primeira é orgullo. Síntome orgulloso do socialismo galego. Síntome orgulloso de todos a cada un dos militantes que en Recuncho de Galicia manteñen a bandeira do noso ideario e son quen de levar adiante as nosas propostas, as nosas ideas e os nosos compromisos. A segunda palabra é emoción. É emocionante ver que nun momento de dificultade, cando todo o mundo está falando da inmediatez, nós somos quen de xuntarnos e dedicar un fin de semana a pensar no futuro do noso país. Nos vamos a sentar hoxe, amigas e amigos, en este traballo as bases. Vamos a fondar, vamos a tratar de escoller os elementos que nos van a definir como organización política. E é emocionante ver que cando a xente dice que non hai política, cando a xente fala de que a política está denostada, cando a xente vitupera permanentemente as accións da política, os socialistas e as socialistas galegas nos xuntamos para poñer encima da mesa fórmulas e solucións. E a última palabra que me sinto obligado a decir é forza. Compañeiros e compañeras, somos un gran partido político e representamos a centos de miles de homes e mulleres galegos que confían en nós. Que confían en nós, que están vivindo momentos de tribulacións, que están dudando, que están preocupados de como salimos deste lío e que están pensando que en Galicia hai unha gran forza política, a organización mayoritaria da esquerda deste país, que é o Partido Socialista de Galicia, que ten que ser o que pon en marcha fórmulas para resolver a coyuntura próxima, pero con vocación de crear unha estrutura que perdure no tempo e que nos define como formación política. Compañeiras e compañeiros, estamos socialmente nun momento difícil, pero temos que salir todos de aquí convencidos dunha cousa. Deste lío non se sale xirando á dereita, se sale xirando á esquerda, se sale con propostas socialistas. Deste lío, compañeiros e compañeiras, se sale repasando os nosos conceptos. Se sale falando de tres grandes conceptos que fomos quen de defender durante máis de 130 anos e que teñen que durar outros 100 anos. Se sale falando de liberdade, falando de igualdade, falando de democracia, e se sale en Galicia construindo esa moeda a que tanto aspiramos, que nunha cara pon socialismo e noutra cara pon galeguismo. E sendo socialistas e sendo galeguistas, vamos a ser nós quen de aportar solucións a este país. Hoxe é un día preocupante para a dereita. Hoxe é un día preocupante para Feijóo e para o Partido Popular, porque estes confundiron ganar as eleccións con que pensar que Galicia era diles. Confundiron haber ganado unhas eleccións con pensar que tiñan patente para laminar o modelo democrático deste país. E este país faille falta un goberno que pense nos homes e mulleres galegos. Non lle fai falta un goberno que vaya asaltando as sedes dos sindicatos de esquerdas. Non lle fai falta un goberno
que vaya amenazando e insultando os homes e mulleres deste país. Fai falta un goberno que cada día se levante o seu presidente pensando en como podemos arreglar e mellorar isto. Nós, compañeiros e compañeiras, permitídeme que o recorde, porque para min me dá forza e pavor vos ten que dar. Somos a gran organización da esquerda galega. Somos a alternativa de goberno en este país. Somos un partido de goberno. No socialismo non somos un partido testimonial. O Partido Socialista de Galicia non concurre para perder eleccións. Concurre para ganar eleccións, gobernar e transformar este país. E para eso, compañeiros e compañeiras, temos que ser nós, os homes e mulleres que estamos en cada recuncho, en cada agrupación local, en cada corporación. Somos o que todos os días pola mañá temos que ser capaces de facerlle chegar a esta xente que temos, primeiro, ganas, segundo, vontade e terceiro, capacidade. Non hai outra fórmula para Galicia que academos a maioría social deste país. Non vale andar agochado, non vale escondernos dos problemas, non vale non ser o primeiro en chegar a cada sitio. Nós somos unha forza política con máis de 1.500 cargos electos en Galicia. Gobernamos nas grandes cidades galegas, en 2 diputacións. Entre os nosos militantes, compañeiros e compañeiras, temos desde ministros hasta alcaldes, concelleiros e militantes. Pero somos, sobre todo, aqueles que decimos a verdade aos ciudadanos e que sabemos a Galicia que queremos. Non corren tempos de dicir cousas dulces. O que sí corren tempos é de dicirlle a verdade a este país. E hai cousas que se están movendo. Moves o chao, compañeiros. Non se move o chao en Galicia. Moves o chao en Europa. Moves o chao en España. Moves o chao en todo o mundo. E hai 2 grandes decisións. Unha que a tomou a dereita, Rajoy e Feijóo. E fixérono moi fácil. Canto peor, millor. Canto peor para España, canto peor para Galicia, a eles lle dá a sensación de que lles vai a ir millor. E hai unha formación con responsabilidade que somos nós, que estamos tomando decisións dolorosas, pero que as hai que tomar. Construímos entre todos, compañeiros e compañeiras, o gran árbol do benestar. E é doloroso podar o árbol do benestar. Pero xa está a dereita que a motosserra para cortar o árbol do benestar e para tumbalo como está facendo Feijóo en este país. Non compre esperar a ver que vai facer Rajoy en Madrid. Só hai que enmairar o que está facendo Feijóo en Galicia, recortando a sanidade deste país, recortando a educación deste país, recortando a dependencia deste país, caciqueando cos concellos deste país. Compañeiros, se algún defecto tuvo a esquerda europea e española, foi coller tics da dereita que nos contaminaba ideológicamente. Temos que ser capaces de recuperar o crédito da esquerda. E temos que ser capaces de que os desencantados da esquerda, os da dereita non se desencantan nunca, temos que ser capaces que os desencantados da esquerda nos vexan a nós como unha alternativa creíble. Por iso que o que fagades hoxe aquí, compañeiros e compañeiras, é clave. As eleccións non se ganan 15 días antes. As eleccións non se ganan o día que se abren as urnas. As eleccións gánanse cando vamos ganando o crédito dos homes e mulleres deste país. Por iso que o que fagamos hoxe, a Galicia que queremos, é o elemento onde temos que abrirnos o peito e enseñarlle o noso corazón aos homes e mulleres deste país.
E temos que conseguir unha cousa, compañeiros. Primeiro temos que saber nós o que queremos. Se non o sabemos nós, mal llo podemos explicar á xente. E cando falamos de cousas, hai que entrar a definir con rotundidade. E que cando digamos son un ou unha socialista galego, o que nos escoita dice, eu sei quen son estes. E sei o que queren. E sei o que me dan. E hai que escapar de indefinicións. Por eso que, Fran, cando te escoitábamos falar, cando representaches magníficamente a síntesis deste documento marco, temos que ser capaces de decirlle con mayúsculas, para poder mirarlle aos ollos durante moitos anos aos galegos e as galegas, que nós queremos a Galicia propia con un autogoberno que alcance dentro do marco constitucional o máximo teito competencial e que non valen disculpas nin andar agochaos. Temos que dicirlle a todos os que falan de política, que dicen o importante non é eso. Sí, o importante é reformar o Estatuto de Galicia. O importante é afondar no Estatuto e non permitir que fai anos éramos unha das 3 comunidades vanguardistas no modelo estatutario. E hoxe vamos á cola da reforma estatutaria de España. Por qué? Porque hai un presidente, Feijóo, que non quere reformar o Estatuto deste país. E iso que significa, compañeros e compañeiras? Significa menos dereitos, menos financiación, menos compromiso, pero, sobre todo, menos respeto por Galicia. E non podemos permitirlo. E temos que ir a un modelo federalista. Por certo, falando de goberno, un goberno ten que ser acadar as máximas cuotas de autogoberno e de teito competencial. Pero o socialismo galego, formamos parte de un partido federal que é o Partido Socialista Obreiro Español. O compromiso desta executiva e o meu é que dentro do modelo federal, como Partido Socialista Galego, alcancemos o máximo teito competencial no modelo federal deste país. En Madrid, os socialistas participaremos nas decisións do noso partido con carácter horizontal para toda España. Pero cando hai decisións para Galicia, as toman os socialistas galegos nos seus órganos, no seu Comité Nacional e na súa Executiva Nacional Galega. E nós somos os que temos que defender e levar adiante todo este tipo de modelo. Dicíamos que queremos unha Galicia que se sinto orgullosa da súa diferencia. E cando falamos de socialismo, vamos a debatir tamén unha cousa que dicimos moitas veces e temos que afondar en ela. Galeguismo. Non podemos ser socialistas galegos se non somos galeguistas de corazón. Non queremos un galeguismo romántico, nin un galeguismo melancólico. Queremos un galeguismo cultural, un galeguismo económico, un galeguismo histórico e un galeguismo universal. Un galeguismo que faga da nosa diferencia unha ponte que nos permita chegar aos elementos máis vanguardistas da nosa sociedade. Nós, cando falamos de crise, temos que dicirlle á dereita de España como as gasta a dereita en Galicia. E, dende logo, Feijóo conseguiu unha cousa importante: situar a Galicia na comunidade na que medra o paro a máis velocidade de toda España. En España medrou o paro, medrou. Primeiro trimestre de EPA, o 6%. En Galicia, o 20%. Quen está destruindo emprego neste país se chaman unhas medidas do goberno de Feijóo que sencillamente tomou a decisión de esquecer os grandes sectores productivos deste país. Sinto desde aquí unha sensación de que temos que apoiar cada vez máis os nosos sectores estratégicos. O sector lácteo, que está pasando as maiores dificultades en toda Galicia. O sector da madeira, da pizarra, do granito, porque non hai goberno que este preocupándose deles. Temos que darlle fórmulas, por iso que vamos a debatir unha resolución económica que fala de acordos de competitividade,
da austeridade real e que temos que conseguir en Galicia unha cousa da que falaba Fran e que me sinto completamente identificado con ela. Temos que conseguir que se reforme o modelo fiscal deste país e que rentas de máis de 100.000 euros respondan solidariamente cunha carga fiscal que ten que aumentarse no IRPF do tramo autonómico. Temos que, compañeros e compañeros, repasar que hubo cousas que non fixemos ben. Hai que volver, seguramente, as rendas ao patrimonio de máis de 1 millón de euros para que o que ten moito pague moito e responda solidariamente cos problemas deste país. Pero, sobre todo, temos que defender en este momento e afondar no noso debate desta tarde no elemento de políticas sociales. E, compañeros e compañeros, para que nos entendan na calle, non fagamos debates moi complexos. Eu propoño conceptos claros, nítidos e que lle cheguen a xente. En políticas sociales, a nosa sinal de identidade. Hai conceptos que, ademais de todo, vos pido que afondamos neles. Son moi fáciles. Sanidade, pública, universal e gratuita. E non hai que darlle máis voltas. Non deixemos colar nos momentos de crisis a privatización da sanidade pública. Non deixemos entrar aí, que empezan así e acabamos sin sanidade pública. Educación, permitídeme que tamén dé un par de ideas. Pública, universal, gratuita e laica. E desa maneira iremos construindo unhos modelos que cada vez que cheguen sepan que queremos dicir os socialistas galegos. No modelo de dependencia, o que temos que reivindicar son as políticas de proximidade. E temos que ser realistas, sabendo hasta onde nos chegan os recursos da dependencia e, sobre todo, non xenerar falsas expectativas que posteriormente teñamos que defraudar. Compañeros e compañeras, Galicia nunca será un país competitivo se destruímos e destrozamos o noso territorio. Non podemos facer a política de Feijóo da dereita, que por un lado fala de territorio, presumindo de modelos sostibles, e por outro lado, especificamente se queren cargar os recursos naturales, cargándose Touriñán, cargándose parques naturales e cargándose todos os espacios que temos aí. Temos que ser capaces, compañeros e compañeiras, de sentar hoxe unha base, de acordo entre todos nós, na que seamos capaces de abordar os cambios que van a vir no futuro. Hai cousas que van a cambiar. Só podemos escoller nestes debates se as cambiamos nós ou nos cambian a nós. E temos que ser nós quen pilotemos a adaptación do novo modelo económico, do novo modelo social, do novo modelo político hacia espacios que nos teñen que dar claves que van a diferenciarnos a todos. Mirade, eu, dende o máximo respeto a todo o debate, creo que necesitamos unha cousa. Vedes que cando nos xuntamos, representamos a meirande parte da sociedade deste país. Pero cando discutimos, cando falamos e aportamos solucións, temos que ir encauzando hacia un modelo de fácil comprensión. Cando falamos de concellos, temos que debatir aquí, temos que acordar o que queiramos e despois temos que dicir todos o mesmo. Evidentemente, vai haber a maior reforma administrativa dos concellos da política local que hubo nunca. E vamos a ser nós que na pilotemos. É insostible, compañeras e compañeiras, un país donde nos nosos concellos, nos pequenos cada vez son máis pequenos e os grandes cada vez son máis grandes. Non podemos seguir anclados nun modelo decimonónico. Non podemos seguir tendo diputacións que foron diseñadas a finales do século XIX e que non poden estar facendo as mesmas funcións que temos hoxe en este momento. E temos que ser capaces de actualizar a administración local, de buscar fórmulas que se implementen, de buscar fórmulas que os concellos podan facer aquilo para o que son. Hai dous modelos de facer a administración local. Un é o do PP, modelo Baltar,
A Diputación é para enchufar os do PP. E hai outro modelo que é o modelo noso, que os concellos son para cumplimentar e darlle servicio aos ciudadanos. Pois temos que buscar unha maneira de simplificación administrativa, de política de proximidade, de chegada en condicións para resolver os problemas que son as que teñen que darlle a fórmula ESO. Compañeros e compañeiras, temos que reconocer en este momento que nos quedan horas trascendentales para nós e para Galicia. E quero propoñervos que traballemos para recuperar a confianza da ciudadanía, pero sobre todo da esquerda e dos progresistas deste país. Temos que ser críticos con nós mesmos. Temos que ter unha visión crítica do modelo económico vixente, porque evidentemente isto non vai ben. Temos que ser capaces de poñer encima da mesa un novo modelo económico, que habíamos empezado co goberno anterior en Galicia e que esnaquizaron. Deste lío non se sale por abaixo. Deste lío se sale ca sociedade do coñecemento, invertindo en universidades e traballando na innovación e no desarrollo. Temos que ser capaces de impedir que nun momento duro volvamos ao desarrollismo, de levarse por diante os ríos, a costa, o territorio. Temos que legislar modelos de respeto medioambiental. Os socialistas sempre traballamos dunha maneira en 130 anos e non debemos de cambiala, coa participación ciudadana. Temos que conseguir chegar a eles e que vexan en nós elementos de forza. Temos que ser capaces de incrementar esa fiscalidade progresiva ás grandes rentas. Temos que ser capaces tamén da defensa do comercio xusto que necesitan miles de países e que teñen que chegar a ver en nós un elemento de cohesión e de coherencia. Temos que analizar hoxe e non perder a nosa sinaria identidade. Temos que defender en política exterior o apoio dos dereitos humanos en Gaza e en centos de miles de sitios que está sendo masacrada a xente de maneira absolutamente impune. Temos que ser capaces, compañeiros e compañeiras, de manteñer esa loita decidida e incansable por a xusticia social, por os dereitos e por a liberdade civil. Temos claro que en Galicia, en este momento, están retrotraéndonos a situacións predemocráticas. O digo sabendo o que digo. O goberno de Feijóo está atacando sistemáticamente dereitos básicos dos ciudadanos. Non podemos permitir que volva a dereita a poñer encima da mesa o elemento que sempre difícil triunfar, o medo. Non podemos permitir que entren nas nosas casas, nos nosos sindicatos, nas nosas empresas. Non podemos permitir que se oculte a política do goberno. Non podemos permitir que a corrupción que se instala cada día máis no modelo do Partido Popular teñan a osadía de decir que decirlo a cara é armar bronca. Que sepades que dende o socialismo galego, desde o grupo parlamentario, desde todo o partido, que vayan tomando nota. Non llevamos deixar pasar ningunha. E o futuro que lle queda por diante a Galicia depende basicamente de todos que estades aquí. Eu pido vos a todos vontade. Vontade de afondar nas nosas raíces ideolóxicas. Vontade de ser capaces de crear un espacio común para a esquerda galega. Vos capaces de crear unha esquerda viva, dinámica, aberta, sin sectarismos nin dogmas. A vontade de pensar que Galicia depende de nós. E a vontade de pensar en un momento en que todos temos que demostrar, e estamos demostrando hoxe, que o socialismo, Fran, o decías ti, está preparado para esa viaxe. Estamos preparados para facer esa viaxe que nos ten que levar a gobernar este país. Porque salimos dos momentos máis duros que tuvemos en moito tempo. E salimos como estamos hoxe aquí, unidos, pensando, traballando e con vocación de sacar adiante este país.
Vai haber eleccións municipais, compañeros e compañeiras. O Partido Socialista en Galicia é o partido que goberna no 60% dos homens e mulleres deste país en políticas municipales. Non chega a conseguir gobernando aí. Temos que traballar cada día e cada hora para incrementar ese espacio social. Temos que ir a por as diputacións que nos faltan. Temos que ser capaces en un momento donde nós, e sobre todo vós, sabedes que a dereita non ten solucións para este país, temos que ser capaces de chegar de novo á calle e poñer en riba da mesa un proxecto para todos nós. Eu desexolle a todo o partido, as homes e mulleres do socialismo galego, desexolle que aproveitemos estes 2 días. Porque non vai a depender solamente o noso futuro, depende o futuro de Galicia. E teremos que traballar cada día para non deixarlle este país a un presidente que non quere ser presidente. A un presidente que non quere estar en Galicia. Un presidente que en canto te despistas está collendo o baión para salir correndo. Un presidente que vai de plató en plató convertíndose no mamporreiro de Rajoy para atacar o goberno socialista e o goberno de Zapatero. Galicia necesita un partido que pense nos homes e mulleres deste país, un presidente que lle queira a este país e que pense en este país e, sobre todo, necesita verdades e realidades. Que a mentira, que a difamación, que a fórmula de atacar permanentemente as estruturas de esquerda deste país non vai a salir adiante. Nós hoxe vamos a traballar e mañá vamos a darlle a Galicia un proxecto de país. Mañá vamos a poñer en riba da mesa aquelas coordenadas que nos identifican. Vamos a sentirnos cómodos porque tende a seguridade de que vai salir en ese documento o que vos queirades. E eu, dende logo, como secretario xeral do socialismo galego, o que me repito é como empecei. No orgullo de representarvos a todos. Na forza que nos dades a dirección, todos e cada un de vós, e no compromiso de que seguiremos sempre traballando para que a través de vós podamos gobernar e transformar este país. Moitas gracias a todos.